de menos, tío, el rollete que de viernes frías Hola, estamos con Carlos e Mario, o saxofonista e baixista de Cogito, que actúan hoxe no Café Roñolas. A entrevista facemos ya dende Gondomar TV. Simplemente a primeira pregunta nos gustaría saber por que vos chamades Cogito. Esa pregunta vai a ter que responder Mario porque é o que leva desde o Cogito, sí. Cogito foi un nome que propoñeu Juan. Lembro, hai como en Arcade, na estación de Arcade, non te lembras, Juan? Bueno, vou contar a historia tal como a lembro, porque de outro xeito non podo, o sea que... Rollo tripi. Sí, pois daquela que teríamos, 17 anos ou algo así. E viñéramos de chamarnos Nonovín, pero non, como que non convencía unha negación no nome, non tiña problemas. Cogito, pois, supoño que era o que máis se nos achegaba naquel momento, esa idea de pensar, de non darse por conformado co establecido, no? En pensar e repensar as cousas. Gustounos eso de pensar en latín, queda así en plan cultureta daquela. E así quedou Cogito. A min non me gustou ata 4 anos despois de que pusera. Polo que dis, parece que vos estades intentando dedicar un pouco profesionalmente o tema, entón. Porque se xa levades... Home, non sei... No, bueno, no, pero non é vai máis de 4. Sí, pero non. No, o sea, eu máis ben diría que todo o contrario. No, se duramos tanto tempo non foi porque pretendamos ser profesional. Tivemos aí un momento no que pois o sea, tocamos bastante porque cuadrou e tiñamos tempo para dedicarlle e bueno, isto foi bonito, foi unha etapa estupenda que agora queremos repetir, porque ese é o tema, hai que intentalo. E non temos intención de ser profesionais, non? Non creo. Temos intención de seguir, de aguantar, de estar, de tocar, porque nos gusta tocar, reunirnos, porque somos amigos. Sí que estás enfocando o tema un pouco profesional, xa tedes unha maqueta, non? Non, temos un disco, unha maqueta, salimos en recopilatorios, pero non quero decir que, o sea, profesional é que, claro, intentamos ser profesionais no senso de que intentamos facelo o mellor que podemos, pero non queremos dedicarnos a gañar cartos desto, o sea, non... Bueno, se fora polos cartos que gañamos con isto, te aseguro que non duraríamos 14 anos ou que sexa, bueno, a estructura actual deja bastante que desear. A estructura, bueno, claro, que queras que non, a estructura variou bastante, pero bueno, no, eso, que non, profesional, eu asegúroche que non estamos en todas as vosas cancións compoñedelas vos, supoño, ou... Sí, as que non son versións, sí. Aquí o mestre fai letras, eu fixen algunha, Juan fixo algunha, todos, Valentín fixo algunha.
Son sempre en galego, utilizades outros idiomas ou... Bueno, aí está o disco. Un 90% son en galego, Sí. hai unha canción por aí en inglés, en español, pero bueno, o idioma básico é o noso, que é o galego. E porque, o sea, eu sei que levades Veler, me pides unha berrita, ok. Sí. Se me seca la boca, perdón. varios concertos en Gondomar. Porque Gondomar facedes os concertos en Gondomar? Porque vos chaman, porque vides aquí, porque vos presentades vos, como é o tema? En Gondomar tocamos 3 veces, ¿no? Esta terceira vez. A primeira vez foi no Rañolas, eu todavía non estaba no grupo, foi cando os coñecín, Sí, unhas veces sí, os coñecín. Tocaron porque estaban, Gracias, perdón. estaba incluído dentro da rede galega de música ao vivo ou non? Non me lembro, verdad? Bueno, foi un ano que Cogito tuvo muchísimos De feito, concertos. non me lembro. Creo que máis de 30 concertos todo ese ano e percorreron pois todo o país, de arriba a baixo. E cuadrou en Gondomar, foi onde vos conocín, eu xa conocí algún componente por separado e en aquel momento, pois nada, entablamos conversacións Foi e hubo un fichaje. flechazo total. A outra vez que tocamos foi en apoio ao movimento contra a moción de censura que plantexou o Partido Popular aquí en Gondomar e en apoio ao que nos entendíamos que era o alcalde lexítimo de Gondomar, que era en aquel momento Antonio Araújo. Foi un concerto solidario gratuito que fixemos. E esta terceira vez, pois levamos sin tocar máis de un ano. Temos moitos temas novos que pretendemos que salan un disco futuro e necesitábamos tocar en directo, non tiñamos ganas de volver a facer o cabra aquí encima do escenario. Claro. E a verdade, unha especie de liberación. Gondomar estaba moi relacionado con nós, eu son de Gondomar, Isaque de Tomiño, co cal ten que pasar por aquí e temos moitos amigos aquí e entendimos que era un sitio pois, estupendo, perfecto para facer. Ideal. Además coincide que estrenamos unha canción en directo que é Volta dos 9, que está moi ben sellada co Valmiñor, fala dos asesinados durante a represión franquista aí en Maredo, e mellor que o mellor sitio pois facelo dentro do Valmiñor e presentar o tema e tal. Bueno, pois non vos entretemos máis, que estades preparando o concerto desa noite. Moitísimas gracias polo vosso tempo. Se sabedes onde tedes unha plataforma para expor a vosa música. Moi ben. Moitas gracias por todo. A vos, moitísimas gracias. Bueno, ahora estamos con Manuel e Alex, que son os últimos integrantes da banda Cogito. Nos van a contar un pouco a súa experiencia dende que entraron na banda hasta ahora e como fixeron para entrar. Bueno, a miña experiencia con Cogito non sei, é unha experiencia moi boa, gustame moito tocar. Metíme neste grupo porque Mario, baixista, vive no meu edificio. Entón, cando o trompetista que tiña anteriormente, pois non me contaron moi ben que lle pasou, pero fixe o grupo. Entón, como Mario me escoitaba a min tocar nun edificio, nos pisos, escoitas e tal, se tocas máis un instrumento como a trompeta, pois escoitase bastante. E veu falar comigo para dicirme se podía tocar, entón eu aceptei, xa conocía Cogito, gustábame, e bueno, fantástico todo. Moi ben, e ti? Eu, pois, un día, Manu, que era compañeiro meu do conservatorio, pois díxome, ofreceume se tiña ganas de participar no proxecto e de tocar, así, e se quería entrar no grupo, e claro, eu fun aí a probar, e moloume moitísimo, encantoume as gañas que tiñan e a forma que tiñan de vivir a música e os concertos e todo, e claro, non dudei en dicir que sí, e por estar aquí con eles. E bueno, é unha experiencia, verdad, que é moi enriquecedora, é xeñal poder ir dun lugar a outro, a tocar, a coñecer xente, e bueno, os momentos dos ensaios, todo o que leva incluído estar nun grupo, sabes? Todo tipo de relacións, ahora somos casi todos amigos, coñecémonos, tal, e bueno, pola miña parte, está moi ben, non hai ningún tipo de queixa. É o mellor hobby, por así dicirlo, que podíamos ter. Pois nada, moitísimas gracias. A vos. Nada máis, simplemente decirvos que sabedes que podes contar con nos. Moitas gracias. A vos. Gracias a vos. Chao.